explicarvos como está distribuída a guía. Como dixo Alfredo, quero dar uns agradecementos, empezando por el, por deixar que isto pudera ser unha realidade. Marga por as traduccións de castelán a galego, polos erros que cometamos, porque non falamos un galego máis de aquí. Ao Servicio de Comunicación, a Guillermina, que tamén tivo moito que ver aquí. E despois quería dar dous agradecementos especiais. Un é Antonio Regueiro Rodríguez, que é doutor enxeñeiro de montes e catedrático da Universidade de Santiago de Compostela, que nos axudou moito na botánica e na descripción das especies. A min tamén me foi profesor, porque eu tamén estudiei con el. E despois tamén un agradecemento a Juan José Álvarez Arias, que foi quen fixo a portada. A portada, esta folla que vedes aquí, que vos sabedes como unha foto, é unha folla de verdade. Esta folla foi recortada por Juanjo, e se vos fixades, o sea, ten árbores, ten aquí a unha rapaza, aquí hai un xabarín, aquí hai unha caseta e aquí hai un rapaz. O sea, aunque a vos pareza unha foto así sacada de golpe lado, que sepades que isto é unha folla de verdade, un árbore. E aí foi feita, o sea, recortando todo, super bonita esa folla. Bueno, despois a guía está distribuída o sea, hai máis de 90 especies descritas no libro, e hai máis de 4.000 exemplares no que é o núcleo do barco. Está primeiro, dous grupos grandes, gimnospermas e anxiospermas, e despois está clasificado por familias. Primeiro, falamos das características xerais da familia. Por exemplo, empezamos polo jingo. Despois temos o nome en galego, o nome en castelán e o nome científico. Despois, como xa vos dixo Alfredo, ten fotografías, son todo fotos sacadas aquí no barco. Están descritos como é a árbore ou arbusto, como son as súas follas ou os seus froitos, e despois unhas características así especiais de cada unha delas. O mapa do que vos falaba Alfredo está no final do libro, e hai 6 zonas. A zona número 1 é da vía hacia Nacional 120, a zona número 2 é nas casas baratas, nos nidos e calle Carrúa, a zona número 3 é toda a beira do río Sil, a zona número 4 é Viloira, a zona número 5 é... A zona 5... a zona 5 é o Salgueiral, e a zona 6 é o que é o núcleo daqui do barco, entre o río e a vía. E despois eso, as especies están descritas, aí xa vos dixo en máis de 90 especies descritas, e despois ao final do libro, para que sexa fácil de atopar, pois temos varias listas, temos unhas listas, bueno, tamén temos un glosario para xente que é menos experta, para que entenda as palabras que son así un pouco máis difíciles de entender. Despois do glosario temos unha listaxe dos sitios máis importantes do barco cas especies que hai, como son, por exemplo, o Parque da Cruz, no que decimos que a especie máis característica é o Pinus pinaster, tamén hai o Pinus pinaster é o piñeiro de aquí do país, do xénero Quercus, que son os robles. Despois temos o que hai no Paseo do Malecón, na que a especie máis característica é o Platanus hispánica, o platanero, como lle chamamos aquí, a camelia e os cedros. Despois temos, dicindo que na Ribeira do Sil as especies máis características son o Populus nigra, que é o chopo, despois seguido do Frasinus, que son os freixos. Despois temos a zona do Salgueiral, na que a especie máis característica son as robiñas pseudoacacias, os freixos tamén e a catalpa. E por último, o Xardín da Casa Grande de Viloira, na que as especies máis destacadas son as palmeiras, a catalpa e os Cercis silquastrum, que son a árbore do amor. Despois temos un índice no que falamos das especies co seu nome científico, por orden de lista, por se alguén o quixera buscar por aí. Outra lista cos nomes comuns, que é o que máis se utilizará aquí, pois co nome en galego de cada especie. Temos tamén un índice por familias, e despois, por último, a bibliografía. Pois nada máis, non sei.